Diario Cultural Z. Moi bons días, boas tardes, boas noites. Comezamos un novo Diario Cultural Z, ese recuncho da Radio Galega no que coñecer a cultura emerxente de Galicia. Un programa que podes escoitar en directo pola FM os sábados e os domingos ás 2:30 da tarde ou escoitar cando queiras en radiogalegapodcast.gal, en Spotify, en iVoox, en Apple Podcast, en algúns outros. Nalgúns outros, que tal, Lucía? Nalgúns outros, calquera que usen, ali imos estar nos. Porque nombres non imos seguimos sen mencionar saber, nomes, demais. non. Vale. Calquera que usen. Porque son marcas que non se poden decir, ou algo. Pon por caso. Vale, pues non o decimos. O que sí que non ten perda é o YouTube, porque a gran novidade desta temporada é que ademais tamén nos podes ver na canle de YouTube da Televisión de Galicia. Eu son Lucía Junquera, está aquí comigo a xente máis talentosa da Radio Galega, que son Silvia López e Marta Coira. Que tal? Moi boas. Sempre ben contigo. Moitas grazas, Silvia, así dá gusto. E Marta tamén, por suposto. Antes de comezar, así un breve resumo do que nos ides falar. Por exemplo, Marta. Pois eu vou falar no día de hoxe porque esta foi unha semana moi intensa no mundo dos videoxogos. Hubo 3 eventos, o Nintendo Direct e o State of Play que tiveron lugar onte de Nintendo e de PlayStation, e o na finde foi o de Ubisoft. Pois na última hora do programa falaremos destes pequenos títulos ou destas grandes franquicias que van ter un oco na parrilla, nas plataformas para xogar. Moi ben. Ti non digas nada. Se te parece, metemos a cousa esta moderna que tes ti A preparada. cousa moderna, deixa. E xa nos falas mellor. Veña. Sabemos que este é un programa Z, en principio, por iso en principio tamén estamos nos aquí, pero como ben sabe a nosa audiencia, Silvia López de Z, eu tamén, Tempo. Fala polas dúas. Ten pouco. E sabemos que somos as menos Z deste equipo Z, pero de espírito, encantadas. Sí, somos bastante señoras. Iso é verdade. Pero a procesión vai por dentro, nos aquí super Zetas. Que traemos hoxe? Pois traemos ese prometido kit cultural que anunciamos a semana pasada, porque dixemos que unha das cousas que nos gustaría facer nesta nova tempada era falar coas nosas ointes e pedirlles un pouco a súa axuda para crear conxuntamente eses kits culturais para situacións concretas. E responderon. Increíblemente. Sí. Así que hoxe imos deixar as súas recomendacións e, de paso, pues, coñecer que escoita a nosa audiencia. Como facemos? Pois ben, nos propuxemos unha situación no programa anterior, no primeiro programa desta tempada, e pedímosles ás nosas ointes que nos enviasen as súas propostas de libros, de cancións, de series, de películas que lles encaixasen nun momento determinado. A situación desta semana, non sei se lembrades cal era, quixemos ir un pouco acorde á época na que estamos, entón dixemos, é setembro, volven as clases, a rutina. Imaginade que ides nese bus, nese tren, no coche, no que sexa, camiño da cidade na que ides vivir durante o curso. Entón, pedímosvos que pensárades cal podería ser a vosa situación, o voso estado de ánimo nese momento, en función diso, que canción podería estar soando, por exemplo, nos vosos cascos, ou que libro poderíades levar nas mans, que película lle pega ese momento determinado de melancolía, de alegría, en función do voso estado de ánimo, que pensades que... Eu levo sempre un libro de poemas de Tamar Andrés. Veixoche un pouco de peloteo en riba. En fin, a nosa idea era que nos mandaran audios. Mandaronnos audios a noso número de WhatsApp, que imos lembrar que é o 676-658920 para próximas ocasións. 676-658920, e pedimos que explicaran o porqué da súa escolla para así, entre todas, pois poder crear ese kit cultural ou playlist, porque a verdade é que quedou bastante musical para esa viaxe de volta á rutina. Recibimos audios, agradecemos moitísimo ás persoas que nos las enviaron, son todo persoas majísimas, descoñecidos, por suposto, totalmente. Aquí non se tirou de amizades para nada, en ningún caso, pero deixaronnos propostas e esta foi unha delas. Pois eu de camiño en tren ou en bus a miña nova vida, a miña nova cidade, seguramente me puxera a canción de Copacabana, de Izal, porque para min representa un pouco ese nerviosismo de o comezo de algo novo,
e fala tamén pois un pouco sobre o rápido que pode cambiar todo, dun verán que seguramente pois foi un raio de sol, como di a canción, un rápido destello. Acabouse rapidísimo e agora comeza esa nova vida, igual porque tamén o asocio con novas etapas na miña vida. Soñar despierto, dormir contigo, viajar despacio y volver. Es un parpadeo, un rápido destello, un rayo de sol que deja ciego. Cambia en un instante la forma en que los cuerpos toman aire. Copacabana de Izal para abrir esa playlist musical, así con ese toque de incerteza e tristura por un verán que pasa rápido, pero non só nos trouxeron músicas nosas ointes, porque tamén nos deixaron propostas literarias. Pois eu creo que cando comeza unha etapa sempre temos esa sensación de nervios e a par de alegría. A primeira, polo que supón atoparse nun sitio descoñecido, e a segunda supoño que pola ilusión de algo novo. Penso que nese momento eu o que estaría a ler sería un libro de Sally Rooney, porque reflexan as súas personaxes o que todas sentimos cando tomamos a decisión de comezar algo nun lugar novo e descoñecido para nós. E isto, pois penso que é algo que acontece en todas as etapas da nosa vida. É certo que pode dar vertixe, pero supoño que o cambio é movimento. Nos sumámonos tamén á recomendación dos libros de Sally Rooney, dos que xa falamos nun par de ocasións na tempada pasada, creo que quedou claro que volve que nos fantasma gustaron. Diario Cultural. Sí. Pero aproveitamos para lembrar que un deles, o de Xente Normal, está traducido ao galego por Moisés Barcia en Rinoceronte Editora. É un libro que cadra moi ben aquí porque conta a historia de Marianne e de Connor, que se coñece no último ano de instituto, logo marchan á universidade, así que pois no relato do libro vanse vendo eses cambios parellos a ese cambio de vida de instituto, universidade, vanse vendo como cambian as relacións entre eles, coas súas vellas amizades, como se van creando outras novas, como se afán a súa nova cidade, así que moi ben traída aquí esta recomendación de Sally Rooney. E imos seguir tirando do fío dos libros porque eu cando penso no primeiro ano de universidade, sobre todo no verán previo, acórdome lixeiramente, pero acórdome que non somos tan bellas, Lucía. Acórdome que unha das preocupacións que tiña era que había pasar con aquel grupo de amigas que levábamos do instituto, non? Porque claro, cada unha marchaba por seu lado, poderíamos nos separar, tal, é un pouco inevitable, pero daba así como un pouco de medo. E cavilando sobre iso, en que todo o mundo marchaba daquela a sitios distintos, acordeime do título dun libro que lín este verán e que se chama Ninguén queda, de Brais Lamela. Non quero contar moito sobre el porque pode xa prometeu... ser Brais Lamela o grande amor da temporada pasada? Pode ser que sí, virá con Tamara Andrés, xa o dixemos no episodio anterior, así que xa virá, xa falaremos del, pero que quede dito aquí. En calquera caso, para contrarrestar esta vea así un pouco máis melancólica de pensar que ninguén queda, imos meter tamén na nosa playlist esta canción de Chicharrón, que melancólica segue sendo, non imos decir que non, pero polo menos ten esta outra mensaxe. Sei que volveremos a toparnos outra vez, é algo que poderíamos ir canturreando un pouco no tren, pensando nesas amizades que deixamos atrás nas nosas cidades. Por certo, a canción chámase Outono de Fíos Eléctricos. E máis propostas. Hola, me llamo Carlos y bueno, yo lo que me suelo poner de camino en el coche pues es un poquito de Fernando Costa, Soto Asa o Recycle D, que bueno, que te hacen el camino más ligero y te olvidas de lo que va a ser esta vuelta a la rutina. Pois para min escoller unha canción só é moi difícil, entón vou dicir dúas, que aparte desas cancións que máis creo que escoito cando vou de viaxe, teño unha pequena anécdota que cando viñen a estudiar a Santiago, o domingo que me trouxeron os meus pais, pois foron as últimas dúas cancións que escoitei antes de entrar no que foi o meu piso. Entón son Carreteras Infinitas de Sidoney e Wonderworld Oasis. Entón, pois, para min esas son as dúas cancións que encadrarían nese tema. No somos muchos, pero nunca hay un rival.
Ángel falaba concretamente da súa viaxe cara a Santiago, o lugar onde empezou a estudar hai xa algúns anos. Entón, se imos mencionar explícitamente a Compostela estudantil neste kit cultural, non podía faltar tamén esta canción. Si hace falta que colguemos al DJ, buscar 4 da mañá, ainda sol non se faz do Maica, faste vello, por iso... Maica de Ataque Escampe, pero é unha viaxe dun domingo en tren xa coa mente posta na noite de festa do xoves. E tamén nos deixou a súa proposta unha voz que lle resultará se cadra coñecida quen escoitase o Z a tempada pasada, porque Anxo Fariñas non nos desfacemos de ti, querido. A ver, para mí setembro é un mes guai como para ver a xente de volta e volver a rutinas que son moi chulas. Iría escoitando algo pois sobre ese ambiente así feliz, pero relaxadiño, porque claro, se vou entendo que estou no coche, non estou indo pola noite para poñerme algo de festa, non? Entón, iría por tontipop, que é un xénero maravilloso, poría Todo sobre un chico, de Las Hormigas, que é unha canción moi chula. Están las cosas que no y están las cosas que menos, como el martes a primera optativa de relleno dio la universidad, pero me quiero quedar dentro, la cosa que más fue el gran acierto. Eu non coñecía nin a canción nin o proxecto de Las Hormigas, teño que confesalo. É o nome artístico de Pau, un vigués nacido no 98 que empezou a subir música a internet con 15 anos. Deixo aquí dito que hai que buscar máis cousas sobre el. E se cadre, pois que pase por aquí, que sei eu. Todo sobre el césped de humanidades. E para pechar este kit cultural, que a verdade que quedou demasiado musical, imos incluir a canción máis realista de todas, a que non podía faltar. Non é nin optimista, nin melancólica, é realista. A canción que podría ilustrar non tanto a volta á cidade onde estudamos, senón a esa vida que espera ali. A crónica da vida de estudante nun piso de alugueiro. Son un caseiro, teño diñeiro. Se queres vivir no meu piso que está todo esquiso, enséñame a parte primeiro que son un caseiro. Teño diñeiro. Son un caseiro, ei, son un caseiro, un tambo rico, un usureiro, alquilo chato un vertedeiro, todo que quero diñeiro xa me da igual, se non funciona a nevera, se non baño e cheiro, só me paso polo piso para... Sabes o que voto eu máis en falta de comezar o curso, pero estudar e non vir traballar? Só unha cousa. Moitas, pero a principal é que sou o despertador unha mañá e eu non ter ganas ningunha de ir e dicir, poder non ir xa. Eso pero é unha aquí fantasía. teño que ir aquí todos sempre os hai que días. vir, non podes fallar. Para iso é unha canción? Seguro que sí. Buscamos para seguir. Vale, para os deberes. Diario Cultural Z. Cumbia. Outra que tampouco ten escapatoria e non dixémoslle, Ana, tes que estar aquí desta hora, e Ana está aquí, non pasa de nós, verdad que non, Ana? Non, Lucía, que tal? Moi ben, que tal estás ti? Que nos traes así para comezar ben a temporada do Z nas artes escénicas? Sí, ademais, foi moi contenta a escoitar de novo esta cumbia para quitar as penas de MJ Pérez. A ver se non las quita. Conecta. Sí. Pois arrancamos esta nova temporada chegándonos o traballo do creador escénico Diego Chamizo. Este ano Diego rematou os seus estudos superiores en arte dramática na especialidade de dramaturxia e dirección escénica na SA de Galicia e formou parte do proxecto Nos Nu. Este proxecto, nel participan 4 teatros públicos e 4 escolas superiores de arte dramática de Galicia, Francia e Portugal, coa vontade de xerar un espazo de creación e tamén de intercambio dirixido á profesionalización e tamén á internacionalización de alumnos e alumnas que están a piques de rematar os seus estudos. O proxecto resultante foi unha montaxe contemporánea do Tartufo de Molière dirixida por Tonanquito, na que Diego asumiu a asistencia de dirección. Para min foi totalmente un aprendizaxe. Eu nunca traballara como axudante de dirección nun proxecto de tal envergadura, nunca traballara con un director internacional como é Tonanquito.
Para min foi algo esencial o sentarme, observar e participar nun equipo de traballo que en realidade era dunha forma moi horizontal e que funcionaba bastante á perfección. Foi un resultado bo por iso, porque Tonán decidiu poñer en valor todo aquilo que pensábamos os 16 chavales que formábamos o equipo do Proxecto Nós e poñelo en escena tendo representación LGTBIQ+, tendo unha historia sobre a crítica á Igrexa, sobre a crítica á monarquía. Entón foi un feedback de coñecernos uns a outros que penso que esa é a maior aprendizaxe que pode haber. Diego fai fincapé nesa componente xeracional que estivo moi presente na montaxe deste Tartufo e que está moi presente tamén noutro dos proxectos nos que está a traballar agora Diego, a compañía Vai Embora, formada por el, que asuma a dramaturxia e a dirección, por Sofía Rodal, bailarina e que asume tamén a parte de redes sociais, e por David Vila, que asume o deseño de vestiario e tamén o deseño gráfico. Desenvolvemos un traballo que ten unha estética performativa e que utiliza a danza, a performance, o movimento ou a videocreación para contar aquilo que a nos preocupa e que precisamos compartir co mundo. Nos pertencemos unha xeración comúnmente denominada como xeración Z e aquilo que nos representa é que sobre aquilo que pensamos temos as ideas moi claras e hablamos dunha forma moi directa. E Lucía, dentro desa claridade a hora de falar sobre aquilo que lles preocupa, xorde Wasteland, que esa é a segunda peza da compañía que están xa a rematar. A primeira foi Cariño. Utiliza a danza para explicar o problema que estamos a vivir coa crise climática e todas as políticas que a rodean a esa crise climática. Partía dunha idea que tiña David de utilizar un vestuario para reflexar cal era a sociedade. Entón, a partir dese vestiario, eu creei unha dramaturxia e Sofía creou unha coreografía para poder unir todos aqueles aspectos que nos pensábamos que estaban relacionados co mundo no que vivíamos. Wasteland, que esperamos poder ver moi pronto porque ainda non se estreou, están a rematala, como decía, xa ten proxectada unha segunda parte que se vai chamar Disneyland. Falamos de todos estes aspectos que xiran en torno, por exemplo, a xeopolítica e o belicismo que vive a nosa sociedade. Ese punto de partida o elexín eu colocando sobre a mesa un texto que eu escribira a partir dos ataques terroristas que existiran no Bataclan no ano 2015. Son dispositivos que nos imos utilizando para a creación que moitas veces parece que ten que haber un texto, que ten que haber unha idea clara, pero en realidade son pensamentos intrusivos aos que nos chegamos por culpa ou grazas tamén ao mundo no que vivimos e como estamos vivindo esta época de desinformación. Entón, nos utilizamos os nosos espectáculos para intentar acabar con esa desinformación e crear uns tips para poder entender realmente o mundo no que estamos a vivir. Teñen aí temas interesantes e profundos, contundentes, pero non son este proxecto, senón que Diego está tamén formando parte do colectivo Chamizo Bello Vila, xunto con Alberto Bello e con David Vila, unha plataforma tamén moi comprometida. Temos unha liña de acción que se basea en levar as artes escénicas tanto a espazos convencionais como non convencionais. Outra liña de acción consiste en traer das marxes elementos para a creación, é dicir, todos aqueles aspectos que nos, de forma marxinal, nos podan axudar. Exemplo claro disto é a violencia LGTBI contra as persoas, toda esa cultura marxinal que significa colectivo LGTBIQ+, o traemos ao centro para contar que é o que sucede dentro deste colectivo cando sai á rúa. Logo tamén, por exemplo, formato work in progress, que utilizamos nas nosas creacións tanto para abaratar custos porque a creación escénica é moi cara e tamén para testar os diferentes dispositivos e as diferentes partes que nos imos creando nun espectáculo. E contamos con colaboración con outros artistas que, por exemplo, neste primeiro espectáculo Menudo Día, contamos co apoio de Miss Beige e tamén contamos, por exemplo, con textos de autores como Roy Galán. Pero aquí Diego está metido en 20.000 saraos.
Sí, está nace por parte en varios proxectos e de feito é o que comentaba, non? O tema este de traballar dende o work in progress, non? Que fai que cada peza estea moi viva porque a van mostrando en diferentes lugares e en cada un pues, van engadindo elementos novos. Claro. Este ano esta peza Menudo Día estivo en Cangas na Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo e eu vina ali. Estade moi atentas, tamén podemos dicirlo, Lucía, que se vai poder ver agora en outubro con novidades, con novos elementos no Fío de Carballo. Así nace que, por parte da invitación do Festival Teatro Mínimo Ambulante que se desenvolveu o decembro pasado na Fundación Luis Seoane. Nos estábamos a cavilar que era o que podíamos levar a ese festival e entón Alberto Bello, o performer desta peza, sufre unha paliza ao berro de maricón de mierda. Entón, todo ese suceso nos queríamos contalo en forma de performance e xurdiu unha pequena performance que ao final conseguiu que nos xuntáramos os tres e creásemos unha peza. En cada lugar ao que asistimos sempre hai material engadido que non houbo nos outros lugares. Nos pretendemos que a principios de 2023 xa teñamos o espectáculo final coa estrea absoluta. Meteusenos aí ese corte, pero estábamos escutando a Diego falar de Menudo Día, non, Ana? Sí, estaba a falar desa primeira peza, Menudo Día, que tamén podíamos escutar un fragmento do teaser para abrir máis o apetito na espera desa estrea absoluta. Vai ser a estrea absoluta da peza final, pero que falábamos que se pode ver agora en Carballo, e avisamos que é un menú con pratos moi duros. Chamaronme maricón antes de saber que o era. Unha forma de poder, unha maneira de coller un a un os meus órganos internos para facer unha boneca con eles e poder cuspirlle enriba. Asasinante o berro de maricón. Asasinante berrando todo aquilo que debe ser estirpado, sacado pola porta de atrás. Moi ben, pois ese teaser que, como avisaba Ana, é bastante duro, non? Nada, mentras agardamos pois por esa estrella final, pois recordamos que podemos ver como está a peza actualmente no Fío de Carballo e tamén podemos estar moi atentas ás redes, non? E a página web destes proxectos que son Colectivo Chamizo Bellovila e Vai Embora. E tamén pois as do propio Diego Chamizo co que estivo conversando Ana Vaz. Ana, moitísimas grazas. Moitas grazas, Lucía. Eu non sei que vos parece a vos, pero eu penso que vou agora para viaxar un pouco. É para botar abaixo o telón de grelos. Moi ben. Sí que o telón de grelos témolo que matizar, non? Esta sección chamase Máis alado Padornelo, e nos claro, en principio decíamos, pois queremos ir a Latinoamérica, a China, a sitios moi lonxes, pero temos moitísimos galegos e galegas que están facendo cousas moi interesantes, tamén máis preto, non? Por exemplo, en Madrid. A convidada que temos hoxe chamase Ángela Valo. Ela vive en Madrid desde fai un ano e ali está traballando no ámbito das artes escénicas no teatro. Moi boas, Angie, que tal? Hola, moi boas, un placer estar aquí con vos. Como fuches a parar a Madrid? Que te levou a traballar ali? Bueno, pois a verdade é que retomase uns 5 anos atrás. Xa estive vivendo en Madrid noutras ocasións e a primeira vez foi o realizar o ciclo formativo superior de realización audiovisual e de espectáculos, que a hora de elexir as prácticas eu tiña claro que quería que fose no ámbito das artes escénicas. En Galicia foi un pouco complicado encontrar a forma, así que cunha compañeira que tamén quería o mesmo, collemos un avión e fomos petar as portas das produtoras madrileñas ata que nos deron esa oportunidade.
en que consistiu esa oportunidade, que fas ti? Pois eu, a primeira vez que vin traballar a produtora Esmedia, ali aprendín sobre técnica teatral en iluminación, sonido, maquinaria e rexidoría. Actualmente, pois, fai un ano, vinme a estudar produción audiovisual e agora mesmo, pois, levo diferentes ámbitos nos que traballo comunicación, un pouco de produción e tamén fago iluminación. E, bueno, un pouco o que me boten, a verdad. Xa que te pillamos aí metida no mundo do teatro, máis alá da túa profesión, non? Tamén sabemos que tes o teu tempo de lecer, que che gusta facer moitas cousas, e imaginamos que tamén Madrid debe ser un paraíso do teatro, non? Iso sí, cando vayan sacando xa o musical do Rei León, que non sei se segue ou se non segue... Segue. O musical do Rei León segue, tamén é unha experiencia moi bonita de vivir. Non hai quen o bote, verdad? Pero, bueno, a verdade é que hai oco para moitas máis cousas e sí que é verdad que vivindo aquí, pois, aproveito moito para ver teatro, para ver musicais, para ver obras de todo tipo, cómicas, de outros ámbitos, e, bueno, a verdade é que é unha experiencia porque aquí hai moitas cousas para disfrutar. E que cousas ou que obras que che gusten a ti ou incluso nas que esteas traballando nos recomendas a nós para ver cando vayamos á capital? Bueno, pois a primeira que vos vou recomendar é na que estou traballando, chamase Con la boca abierta, é unha produción de Dimensión Vocal que é un grupo a capela con 5 voces maravillosas que fan locuras sen instrumentos, e tocan todos os ámbitos musicais, dende o rock, o pop, tamén reggaetón, clásicos, e bueno, é un espectáculo cómico para disfrutar con toda a familia e pasalo en grande. Estamos todos os domingos a partir do 25 de setembro no Teatro Fígaro ás 8 da tarde. Aí, moi ben. Moi ben, xa temos aí recomendación por seguimos algunha finde, pero tamén nos gusta preguntarvos, Angie, nesta sección, por algún bar, algún local no que poñan música en directo, é dicir, seguimos esa finde a Madrid, aparte de ver a obra de teatro que ti nos recomendas, aí contra a noitiña, a que lugar podemos ir escoitar música ao vivo? Pois mira, hai unha zona en Malasaña onde hai unha rúa que se chama a Calle P, e ali hai un montón de bares onde fan música en directo e tamén micros abertos onde a xente pois pode coller a súa cita e ir aí a recitar ou a cantar, a tocar un instrumento, e é unha boa forma de pasar unha noite, non só unha finde, porque Madrid non durme, entón calquera día podes pasar por aí e tes moitas cousas que facer. A verdade é que aquí os galegos temos así unha imaxe de Madrid, dos madrileños en xeral complicada. É complexa, é unha relación complexa, pero ao revés, non sei se ti cos teus amigos e amigas madrileñas se nos queren ben os galegos ali. Bueno, eu a verdade é que teño sorte porque sinto que me queren un montón. Sí que é verdade que chegas a Madrid e non só encontras madrileños, eu creo que encontrei xa de todas partes, o sea, hai xente de Extremadura, de Pamplona, de Catalana, o sea, ao final aquí a Madrid vimos pagar de moitas partes, pois é o centro e onde hai moitas oportunidades tamén laborais. Bueno, eu síntome moi querida e bueno, a verdade é que hai moitas cousas boas de Galicia que recomendar e eu quero leválas comigo sempre. Moi ben, pois hoxe falábamos con Ángela Abalo, que está ali en Madrid. Silvia vaime sacando os billetes de avión. Hai que ir a Calle P, hai que ir a ver esa obra. Hai que ver Con la boca abierta. Moitas cousas temos que facer en Madrid. Moitísimas grazas, Ángela. Moitísimas grazas a vos. Recordade que estamos no Teatro Fígaro todos os domingos ás 8 da tarde. Moi ben.
Seguimos aquí no Diario Cultural Z con máis cultura. Temos ainda media hora por diante para falar de videoxogos, de literatura, de xornalismo e mesmo de fotografía. Marta, Silvia, eu non sei se neste tempo tivestes tempo xa de ler O Señor dos Anéis, de ver as 3 películas, de poñervos ao día ca serie. Estamos en proceso. En proceso, que significa en proceso? Que hoxe a noite, hoxe mesmiño comezo a serie. Nunha semana pidías demasiado. Claro. Nunha semana podes ler moitísimas cousas. Estamos falando de Señor dos Anéis. Mira, nunha semana dache para ver media película. Para a semana non pasa nada, para a semana imos ter os deberes feitos da primeira semana, imos ver a serie, polo menos, verdad, Silvia? Intentaremos. Vale, imos pasar páxina xa do tema este porque vexo que non consigo nada. A ver hoxe se vos convenzo para ler o libro que traio, porque hoxe nos clásicos con Z, que me gusta presentar a min. Imolo deixar aí. Sí, imolo deixar. Teño un libro moito menos coñecido que O Señor dos Anéis, que comentamos no primeiro programa. É un cómic do 2003. E aquí ven a primeira dúbida, non se estades de acordo en que os clásicos pois non teñen que ser do século pasado, non? Por suposto. Clásico é un fenómeno, digamos, atemporal un pouco. Exactamente, porque nós, por exemplo, somos a prova, non? Somos zetas, somos temos clásicos. Eso des clásicas. Pero non sei se será moito dicir, pero bueno. Ti és moi clásica, Sí. Silvia. O caso, o libro que trae hoxe é un cómic, chamase O Fotógrafo, está publicado na súa versión integral por Sin Sentido, e os autores son diversos. Temos, por un lado, o que cabería agardar nun cómic, que é un ilustrador, non? Ese é Emmanuel Guibert, o gañador do premio de Angoulême no 2020. E no outro lado temos o fotógrafo Didier Lefebvre, que é a un tempo o autor e tamén protagonista da historia. Como é isto? Pois abrindo un libro nunha páxina calquera, tanto ten, xa nos damos conta de que non é un cómic normal. Algunhas viñetas son ilustracións, pero outras son directamente fotografías. Por iso, o da coautoría, non? As fotografías de Didier Lefebvre pois amósanos unha realidade máis ou menos obxectiva, isto tamén se pode discutir, e as ilustracións de Guibert pois lévanos á historia máis persoal do noso fotógrafo protagonista e de outros personaxes. Pero cal é esa historia? Imos a ela porque non é menos importante. A historia sitúanos en Afganistán en 1986, durante a ocupación soviética. Lefebvre é un fotoxornalista que traballa para Médicos Sen Fronteiras e encárganlle unha reportaxe sobre as caravanas de medicinas que a ONG pois leva dende Pakistán a Afganistán. Todo isto é unha historia real, como a mesma vida, todo o bo e o malo está aquí contado, porque é unha viaxe perigosa, porque teñen que cruzar as montañas, escapar dos controis rusos, non? O que atopan nesta viaxe pois é mellor que o lea cada quen, que o leades, non vos lo vou dicir, non vos vou traer aquí todo feito. Ten mellor pinta para nos parece que entra máis. Estás me dicindo que o da semana pasada non che gustou. Que está en proceso, pero este antes hai unha listaxe, vai directo á primeira posición. Sí que hai unha escena que a mí me gusta moito, en na que a este fotógrafo pois lle suxiren que colla un arma para defenderse. El claro, el di que como vai facer iso, que nunca disparou a ninguén, non? E ao mesmo tempo están nos ensinando unha ilustración con el apuntando coa súa cámara, non? Que é así unha das metáforas. Unha das razóns polas que penso que un clásico é non te rías. Cantas veces vas dicir isto? Todas as que faga falta. Pois é un clásico precisamente polo tema, non? Temos aquí a guerra de Afganistán, un conflito que marcou a historia contemporánea e que pois continúa tendo consecuencias, non? Hai só un ano que os talibáns pois recuperaron o poder no país, instauraron ese novo réxime do medo e da represión, e nunca ven mal ir ás orixes de todos os conflictos.
Aquí tamén outro dos temas, porque probablemente sexa, eu non sei se vos coñecedes outro, long cómic así de longo formato que mestura ilustración e fotografía. Non sei se sodes moi afeccionados ao cómic. máis ao manga como tal que ao cómic, pero nunca escoitei falar de algo así, a verdade. Eu tampouco coñezo este. Pois isto, claro, é un cómic do 2003 que foi moi innovador no seu momento e incluso agora o é, non? Porque por algún motivo aínda custa ver este tipo de libros. Hai excepcións, por suposto, como é, por exemplo, o da editorial Diabolo, que está especializada en cómic, pero que ten unha colección con Magnum, coa axencia de fotografía que preside Cristina de Midel, porque xuntos publicaron 4 cómics sobre 4 fotógrafos desta axencia, non? E das historias máis importantes que retrataron. Está, por exemplo, Stephen McCurry e o 11S, Robert Capa e o desembarco de Normandía ou Cartier-Bresson na liberación de Francia logo da Segunda Guerra Mundial. En todos os casos, pois son obras que mesturan as fotografías orixinais dos protagonistas pois co guión e coas ilustracións, neste caso de Jean David Morvan. C'est là que j'aimerais tout oublier. Du coup, e tamén temos o caso contrario, non? Totalmente o cómic tradicional, que é o que fan o fotógrafo Carlos Espotorno e o xornalista Guillermo Abril, que fixeron unha novela visual chamada La Grieta sobre as fronteiras de Europa, só con fotos e coa crónica xornalística de Abril. De novo, pois un caso excepcional do que non coñezo outros exemplos, non? Cómics son feitos con fotografía. Estamos na mesma liña que a ti. Sí, claro, se xa outro era raro, este aínda moito máis. Volvendo ao noso fotógrafo, pois todo isto fai que para min sexa unha obra excepcional, non? Pois é o mellor dunha obra xornalística e fotográfica, pero os que somos pois unhas frikis deste tipo de lecturas. Sí. E tampouco son grandes fotografías, non? Non hai un retrato pois desa moza afgá ao estilo de McCurry, pero sí que é moi bo como testemuña dese momento, non? E tamén ten pois o mellor da liberdade que ten un ilustrador e guionista de cómic, non? Aí a creatividade pois é case infinita. Así que para min é un clásico, xa me estaba equivocando por moitas cousas, e só faltaría pois ver máis exemplos deste tipo de fusións, máis que nada pois para que se consolide o formato e non estar aquí falando de rarezas. Que tes frères regardent la pêche, j'avais zéro dans les poches. C'est bien moi ton seul apache, c'est moi qui te fais l'amour sous piche. De pacha non repêchable, j'ai pris du temps pour la pécho. Tu racontes que tu l'aimes, mais c'est toi qui lui fais du mal. M'appelle pas mi amor, on s'était dit à la muerte. Y'a pas de nanani nanana, ce soir m'appelle, dis non non non. C'est mort ma gueule. Ce soir m'appelle, dis non non non. Tu racontes que tu l'aimes, mais c'est toi qui lui fais du mal. M'appelle pas mi amor, on s'était dit à la muerte. Y'a pas de nanani nanana, ce soir m'appelle, dis non non non. Ce soir m'appelle, dis non non non. Ce soir m'appelle, dis non non non. A la muerte, ce soir m'appelle, dis non non non. Seguimos co Diario Cultural. A persoa que ven agora, eu teño moitas ganas de que nos fale de cómics algún día, a ver se hoxe é o caso ou non. Andrés, é a terceira vez que me cambias de sintonía. Eu así despístome. E non imos falar de cómics. Non imos... Nada, pois sinto moito. Eu recollo os meus papéis e marcho de aquí. Só che dou desgrazas, Lucía, sí. Sinto moito. Cambiamos sintonía porque hai que renovarse de cando en vez. Iso é verdade. E a min gustame moito. Que apunta aí, cambiar sintonía de vez en cando. Está ben cambiar a sintonía, pero cando hai cousas que gusta, que funcionan, para que cambialas? Tiñamos a Enxeito na segunda tempada. Sí. E agora temos a Moura, que veño aquí equipada, aproveitando que temos televisión. Non sei se coñeces Moura, é unha banda coruñesa que fusiona o rock progresivo, o rock psicodélico co folclore galego, unhas cousas que a mí me gustan moitísimo, e recomendo vos que vexades o videoclip deste tema, o baile do dentón. Sabedes o que é o dentón? Algo sabe. Veña, Silvia. Que me fagas esa pregunta, non? Diría Silvia. Pero es que non sabemos que é. Eu chamáballe cornecho, miña madriña.
Sí, efectivamente. Bueno, se vedes a descripción do videoclip, ten como as variantes as variantes léxicas, non? Que ten esa palabra, e vou vos ler exactamente o que pon. É un dos nomes que recibe un fungo dos cereais, especialmente o centeo, con propiedades medicinais e do cal se sintetizou o LSD. Responsable da intoxicación de moitos campesiños cando se cocía o pan, esta sustancia causaba delirios e alucinacións. Droga. Moi posta estás, Silvia. Efectivamente. ¿Por qué? Contalle por qué, conta, que non está, a mí me gusta facer publicidade das cousas boas. Non sei se vistes un documental que se chama Negro Púrpura, que conta un pouquiño a historia deste fungo. Fixeron as compañeiras de Illa Bufarda, recomendo polo moitísimo porque é moi guai, e descubriredes aí cousas como que nosas aboas ou nosos avós comerciaban con algo que puido ser a droga, sí? Sin sabelo eles. Pois se vedes o videoclip deste tema, eu ao principio pensaba que era unha oda ao pan, non? Aparecen pois planos moi bonitos, con fariña, con artesa, xente amasando, o que pasa que logo vai virando cara ao outro lado e máis ben cara a psicodelia xustamente do grupo, entendedes? Nada, que é un temazo, aínda así, recomendo volo moitísimo. Pero que eu saiba, ata onde eu sei, aquí o que ven falar de música agora esta nova temporada é Alejandro Gándara. Vale, iso era para presentar a sintonía. Imos seguir falando de literatura. Vale. Levades todo o programa falando de libros vos tamén, A ver. Son eu responsable a que vos levo cara ao lado de literatura? Pode ser, si, pode ser. Orgullosa. Pode ser. Hoxe estamos con Nico Carreira, é o noso convidado aquí, non imos falar que está aquí sentado do outro lado. Non imos falar arredor dun libro, sino arredor dunha persoa. Este é o programa de Nico. Xa era tempo, bien hallado. Por que está aquí Nico? Por obriga. El pode contar todo. Eu supoño que é unha débeda prácticamente histórica cun ano de vida, polo tanto é pouca historia, pero bueno, supoño que foi o paso de Tamara polo meu podcast o que xerou esta débeda interna de suplirlle unha semana que non lle respondera ninguén para que pudera estar aquí. Vamos a ver. O sea, ti vas a un podcast, vas a competencia e ainda por riba ves con compromisos que temos que asumir nós. Non sei que dicir ao respecto. Así foi. O famoso podcast é o Café Derby 21, que seguro que coñecedes, onde a pobre Carme lle estiven chamando Lucía todo o tempo. Vai outro podcast, pero queda na casa todo. Oe, síntome orgullosa tamén diso. Ben, empezamos ben. Bueno, Nico, para presentar un pouco, naceu no ano 1997, así que ten o carné Z. Moi ben, somos da mesma quinta. Pedinllo carné antes de vir hoxe. En Lugo estudou xornalismo e despois fixo un Erasmus en Porto que el me dicía estes días que foi como determinante para saber despois cara onde ia enfocar a súa carreira xornalística. Entón a primeira pregunta vai por aí, Nico. Contanos un poquinho disto, como chegastes ti? O xornalismo, digamos, máis ben cultural, non? Digamos que en Portugal teñen unha concepción do xornalismo moitísimo máis aberta, onde o eido é literalmente comunicación, nin publicidade, nin audiovisual, nin xornalismo. E aí pois podes atoparte de repente pois facendo guións de cine, que tú nunca na vida tocaras iso, e bueno, é outro xeito moito máis libre, moito máis sen eivas no que ti podes crear e entender que as mensaxes chegan de moitos xeitos, por moitos camiños. Aí comprendín un pouco que gustábame escribir de cultura, pero tamén gustábame producila internamente, e penso que non está para nada distante o xeito de poder informar e ao mesmo tempo facelo con unha perspectiva de literatura. Porque Nico, ademais de participar no Café Derby 21, non? Ademais de ser unha desas voces, escribe tamén pro Táboa Redonda e escribe moi ben e moitas veces insires, non? Tamén a literatura. Contanos un poquinho disto, que papel xoga a literatura en todo o que escribes? Que o xornalismo tamén é un xénero en si mesmo literario, poderíamos dicir. Sí, a ver, máis nos últimos tempos que nos primeiros do xornalismo, pero sí que no devenir do oficio pois está a vinculación literal co tema de escritura de ficción e todas estas cuestións. Bueno, Javier Marías, de feito, xornalista, pero bueno, no que a mí me compete no persoal e todas estas cuestións, o que fago é basicamente estructurar o texto, os datos, darlle, romper o famoso triángulo invertido da facultade, que é absolutamente un rollazo monumental internacional que non lle interesa a ninguén, pois darlle, pois facer un relato curto, dicir, tócame falar desta persoa, tócame analizar a obra desta criatura, bueno, facer dun xeito que sexa entretido e que aporte
un contido, pero que o contingente tamén teña un traballo de ornamentación, de artesanía da palabra, que é un pouco outro xeito de facer xornalismo, moito máis lento. Tes uns textos moi lindos tamén, Nico, sobre Jean Didion. Quería mencionar a Jean Didion porque tamén se traduciu hai pouco galego, Ano do Pensamento Máxico, e logo tamén un texto sobre a visita de Mariana Enríquez, que estivo aquí de xira por Galicia, estivo na Trama, en Numax, na Paz, e ti pilláchela creo que na Trama, en Lugo. Collena. Como foi ese encontro? Que tal? Mariana foi un descubrimento porque eu negueime sistemáticamente a ler nada do que teña producido. No, por qué? É maravillosa. Claro, é maravillosa, pero pequei deste espírito absolutamente estúpido de si é tan mainstream, si o vexo tanto nas praias, isto é unha basura, e é mentira, Mariana é maravillosa, e sorprendeme moitísimo pola súa oratoria, que é moi, na miña experiencia xornalística, os que escriben moi rara vez teñen esa capacidade para comunicarse coa mesma calidade de xeito oral, e no seu caso é maravilloso porque é unha persoa graciosísima, e a través do persoal e do falado cheguei á súa escrita, polo tanto é unha comunicadora perfecta. Vale, e agora imos falar xa dos deberes que che puxen, porque no Vamos. Café Derbi houve un momento onde eu fixen unha pregunta, eu ali puxenme en calidade de entrevistadora como estou aquí, e dixen, quen lê poesía aquí? E entón Nico respondeume, eu teño libros de Lana del Rey, e eu a verdade é que quedei un pouco chocada. Entón dixen, cando veñas ao Diario Cultural tes a obriga de falarnos de algo de poesía galega. Creo que che fixen esa encomenda, así que é a túa quenda. Vale, eu collín este imperativo legal con ganas, e demostrado está que das poucas veces na vida que traio feitos exercicios. De entrada, declararme absolutamente inocente dos cargos dos que se me acusa, porque teño no meu corpus literario polo menos 3 poemarios galegos que non podo recitar en un só verso, ou ao mellor podo intentarlo, pero non gañaría ninguén, nin eu nin o texto. E entre eles están Os teus dedos na miña braga con regra, que é brutal, Nos nus tamén, e Baleas e baleas. Son 3 dos meus tal. Despois, o meu poemario favorito absolutamente non é galego, pero está traducido ao galego por Edicións Positivas, que é Canto a min mesmo de Walt Whitman. Vale. E para rematar, linme 3 poemarios galegos que mandaviñas ao longo do verán, e podo dicir ampliamente que non me gustou ningún. A verdade, vas decir nomes ou dito eso xa... Podo dicilo, non teño ningún tipo de problema, non culpo os autores de nada. Negras de Daniel Osorei, sinto, pero non. Os eidos de Xeno Boneira, non. Estamos aquí a destruir todo. E despois Carreta d'Auga, creo que se chama a autora, Malcriada, en Edicións Positivas. Carro de Augas. Carreta d'Auga. Period. Tampouco me entusiasmou, foi o que menos dos 3. Negras está ben, pero xa, suficiente. Valoracións? É que vos pensade que eu agora vou ao ámbito mítico, a residencia literaria da Fundación Uxono Boneira. Entón eu creo que esta parte do programa vai ter que ser suprimida. Que es que cortemos. Vale. No, pero eu teño moi boa relación con familia no Boneira, non pasa nada. Ben, grazas. Non pasa nada, simplemente é que ese poemario non me... Ben, e por último, fixeches así algunha lectura máis alá da poesía, máis alá incluso do galego. Voluntariamente. Que nos recomendes? Que vos recomende, mira, isto é unha terrible, isto é unha patochada que vou dicir, pero probablemente o libro que lín este verán dos que máis me gustou, non podo creer o que vou dicir, O banquete de Platón. Todo o contrario ao Z, máis ben a primeira letra é alfa. En que momento? A ver, eu isto é un clásico. Tamara, por favor. Gracias, Tamara. Viña de ler Cauterio de Lucía Ligmaer. Horrible. Lín a biografía de Oscar Wilde por André Gide. Ben, gustoume, entretida. Línme Las cosas que perdimos en el fuego de Mariana Enríquez. Moi recomendable. E entón dixen moita cousa contemporánea. Vamos coller unha cousa bella, moi bella, extremadamente bella, desfasada no tempo. O banquete de Platón. E gustouche máis? Entretidísima. Moi divertida.
reconcíliame con Aristófanes. Recomendo moi potentemente. Sin pararte a ler no pouso filosófico, é unha novela moi entretida. Sobre un encontro de 10 persoas que quedan a emborracharse e cear. É do que vai o libro. Ben. E a falar de amor. Estes as persoas que pensan que é mellor a literatura antiga que a actual, Nico? No, para nada. Ben, no. Última pregunta, xa está. Antes, ti leches o banquete? Sí, no bacharelato. Non teño moito recordo, a verdade. Sei que me gustara, pero non o recordo moito. En grego. Ademais. Pois nada, que un clásico con Z para os seguintes programas. Vou ter que ler o banquete, xa que o recomendan aquí. Entón o de Cauterio non. É que iba a comezar agora a lelo. Quer dicir, eu se a alguén lle gusta é genial, pero a mí me parece moi barato. Hoxe está me desmontando aquí moitísimas cousas, Nico. Pero agradecemos tamén, que nos abras os ollos. Non, quer dicir, é que non son moi entusiasta da crítica pelotera. Moi ben. Nos aquí tampouco, é que nos gusta criticar ben. Perfecto. Entón, Tamara, para o seguinte, un cómic. Teño que buscar algún cómic. Teño un aí na recámara, aí no collar. Que Nico ven, Nico gustoume moito. Pero é certo que non trouxemos unha vez o de Liv Stromskit. E que se podes contalo, sí, unha vez. Non vale. Ben, non queda moi ben iso, tomo nota, tamén fago os deberes como Nico. Vale, moi ben. Pois despedimos vos xa para que vayades facendo os deberes. Ou se queredes escoitar cousas sobre videoxogos, tamén estades convidados. Diario Cultural Z. Just talk, nobody really do it now. ならやるまでしとけよ秘密に誰かと確認なって不要自分のジャッジだけで break the walls ド派手な fake yellow より cool に low に prove the I'm keeping up fight in my life Cause my life is living for love I'm keeping up fight in my life Standing on the roof all the time Tokyo freezing going Así que é momento de xogar, porque seguimos cos videoxogos. Seguimos. É imposible non seguir cando esta semana, como avanzaba antes, aconteceu tanto. Non sei se vos estades enteradas do que houbo. Eu sí, da primeira parte. Da primeira parte, Lucía. Sí. Silvia, hai que facer tamén os deberes neste eido. Tes moitos deberes por facer. Sí, non para desmandar cousas. Bueno, non pasa nada. Se ti non te enteras, para iso estou aquí, para contarcho. Eu creo que estamos demostrando quen é a máis señora das Pero dúas. eu xa o recoñezo, dixen desde o primeiro momento. Vamos pero por tampouco orde. te quería dar. Aquí, primeiro, despois ti, Lucía, despois Silvia por último. Perfecto. Pero bueno, que non pasa nada. Pois mira, conto vos. Onte tivo lugar, por unha parte, o Nintendo Direct, e diredes vos, pois que é isto? Pois un evento celebrado por esta multinacional onde eles contan pois as novidades, os xogos que van ir chegando nos próximos meses á plataforma Switch. Este é o terceiro evento deste ano, teñen moitas novidades para sacar. E que pasou? Que se dixo? Pois podemos avanzar que foi un evento onde volveron franquicias, anunciaron uns cantos xogos indies e outros xéneros que xa son apostas seguras. Imos, en primeiro lugar, comezar polo importante, polo que causou sensación. Misterio. Pois con esta música tan misteriosa así comeza o teaser do novo Zelda, porque sí que sí. Eu pido un aplauso na sala. Sei que estás contentísima. Silvia, aplaude. Aplaudo. Despois de 6 anos da saída do Zelda Breath of the Wild, perdonade pola miña pronunciación en inglés, pois acaban de anunciar por fin título e data da secuela. O título é Legend of Zelda Tears of Kingdom. Este é un videoxogo dos máis agardados. Lucía estaba ansiosa porque saíse. Que xa non teño máis que como pasar o tempo ata que me veña este novo xogo. Pois tes que esperar aínda ata maio de 2023, o día 12 de maio de 2023, que será cando sairá. E de que vai a ir pois este videoxogo? Pois é unha continuación, como decíamos, do primeiro. E no tráiler, no teaser, podemos ver un pequeno fragmento no que se amosa pois diversas inscripcións nunha parede
e despois podemos ver a Link saltando a un mar de nubes. Que podemos extraer do tráiler? Bueno, pois o argumento non o sabemos aínda, pero que podemos sacar en conclusión é a estética que vai seguir a mesma que a da precuela e que vai a ser moi importante a verticalidade dentro do xogo. Moi ben, pois este é un. Dito do Zelda, no que agardamos a que saia ferventemente, pois no Nintendo Direct tamén falaron pois de It Takes Two, que é un famoso xogo que o 4 de novembro por fin vai estar na Switch. Antes non podía facelo porque non era compatible co modo de xogo desta consola, pero agora sí, vai a ter a súa propia versión. Outro dos xogos que podemos mencionar é o Kirby, que van a remasterizar o videoxogo da Wii, o Kirby's Adventure, sacado hai máis de 11 anos. Dito isto é un pequeno resumen do Nintendo Direct, pero que hai máis. A parte do Nintendo Direct, onte foi o State of Game, que é un evento de PlayStation. PlayStation, que tal? Controlaba de nena. Vale. Bueno, non te preocupes que vas a volver a controlar agora de adulta. E que pasou? Un completo para deixarme mal todo o tempo. Sí, vale. Sí. Bueno, vendo, sí. Non te preocupes, Silvia, o que tens que ter en conta de PlayStation é que se veñen dous xogazos que a xente tamén está ferventemente esperando, que é o God of War, que o novo xogo desta saga chamado Ragnarok anunciaron que se vai a publicar o próximo 9 de novembro. Pero, sin dúbida, o anuncio máis relevante deste evento de PlayStation foi o do Tekken 8. Escoitamos. Isto que soa de fondo tedes claro que é unha pelexa, como non unha de tantas que vai haber nesta aventura, que é algo que nos ten acostumbrado este videoxogo. E no tráiler faixenos un pequeno adianto dun dos combates, neste caso das personaxes Jin e Kayuza. Esta edición, a oitava, como ben dio o seu título, pois traerá consigo outros personaxes, pero seguirá a liña da historia das edicións anteriores. Non hai data, temos teaser, non hai data, pero, bueno, podemos ver que no tráiler podemos ver que todo o xogo, podemos ver a súa ambientación, a súa estética, son imaxes non renderizadas e a verdade é que vai merecer a pena o que saquen. Moi ben. E xa para ir rematando, non podemos acabar sen mencionar o evento de Ubisoft que tivo lugar esta pasada finde, e aí anunciaron que todo o seu catálogo, en primeiro lugar, moi importante, escoitade, ata o 10 de outubro todos os xogos do catálogo de Ubisoft van a estar gratis. Todo, ¿cómo? Desde as franquicias como Assassin's Creed. Eso existe. Sí. Pois aproveitade que hai xogos moi bons. Silvia, aproveita para poñerte tal. E nada, pois aí que presentaron, sobre todo, entre as novidades que presentaron, é a do Assassin's Creed Mirage, que desta vamos a escoitar o tráiler. Basim Ibn Ishaq, are you ready to give up who you once thought you were? I am. Pois a nota de nome, Assassin's Creed Mirage, que así se vai chamar esta entrega, vai ver a luz no 2023. Tampouco hai data, hai que esperar un pouco por todas as novidades que traemos, pero bueno, que esta é unha nova entrega que podemos decir que se pretende volver ás raíces da serie para quen sexa fan desta saga, que sepa que este Assassin's Creed Mirage vai estar baseada no Unity, no xogo lanzado de 2014, e a súa intención é claramente a de mellorar e modernizar aquel título que na súa época pois non funcionou tanto. Agora queren traela de nova, novos gráficos, novas formas, novas mecánicas, e ver que poden sacar de ali. Como mencionábamos, non hai data confirmada, pero que si se sabe que vai estar disponible para PlayStation a 4, a 5, para o ordenador e para Xbox. E nada, e outra, para ir rematando xa, podo decir que tamén se anunciou que van a salir 3 xogos para móvil entre a colaboración que ten preparada Ubisoft con Netflix. Moi ben. Moita novedade, veixo aquí. A mí o que me é xa é moita hora para marchar para a miña casa, xogar ao Zelda, mentras agardo polo... que está de balde hasta o día 10. Ese sí, teño que mirar todo isto que está de balde e xogar ao Zelda mentras agardo polo seguinte. Podemos quedar a xogar se queredes. Un día, podemos, así igual Silvia colle gusto os videoxogos. A ver, por favor, Silvia, un día xogamos. Vale. Moitas grazas.
Pois nos acabamos aquí e a semana que ven volvemos con moitísima máis Cultura Z. Escútanos tamén no noso podcast e no YouTube.